Sentimos que están atacando as bases. O de preescolar na casa é un crime, é un asasinato. Era un programa que funcionaba e que estaba recoñecido a nivel mundial. Traballaba coas familias, que é o fundamental cando os nenos son tan pequenos. Ademais disto, vemos que nas supresións que se fan dos docentes, a maior parte son docentes de infantil. Non é un ataque directo ás bases. Sentimos que realmente queren desfacer o rural. Queren nos deixar sin escolas os concellos morren porque non hai nenos. Vemos contra os recortes de educación pública. Somos rapaces da aldea, como a quen di non son ninguén. Pensamos que as raíces das costas sabemos lo ben. Que non é como a quen, que vai máis alén. Que tantos chenos ten os atrancos contra este tren. Un povo viaxeiro con espírito de vagabundo, con orgullo e farto de fincarse mudo. A tribu non morreu e verá dentro un van profundo. Somos fillos portadores da lingua do fin do mundo. Pois aquí viñemos un montón de familias, nais e pais de toda Galicia. Confluímos dúas correntes, unha que ven da provincia de Lugo, encabezadas pola Plataforma pola Defensa da Montaña do Rural, e outra que ven da provincia de Ourense, encabezada pola Coordinadora de Ampas do Ribeiro, para confluir todos xuntos na Praza do Obradoiro como Coordinadora Galega de Ampas do Rural. Baixo este nome, nos manifestamos aquí diante da Xunta e antes abaixo no Obradoiro para protestar contra os recortes que está levando a cabo a Consellería de Educación e que nos están afectando os colexios do rural en maior medida que a outros coles. Nos quedamos sin profesores, nos quedamos sin medios e sin recursos. Agrupan as unidades e non temos recursos para que os nenos teñan, por exemplo, todos os especialistas. No cole da miña nena non teñen especialista de educación infantil. Ou de repente non hai apoios, non hai especialistas en pedagogía terapéutica ou en audición e lenguaxe. Os nenos se ven agrupados en moitos niveis e os pais o que fan, moitos deles, é leválos a outros colexios máis grandes. Co cal menos nenos, aínda menos profesores, nos están abocando o peche das escolas do rural. Educativos que funcionan e hai unitarias que funcionan, pero unha unitaria funciona sempre que haxa dotación docente suficiente. Hai moitas actividades que son moi interesantes facelas en niveis diferentes, pero hai momentos nos que se necesitan desdobles para traballar as asignaturas instrumentais, como por exemplo as matemáticas. Calquera é consciente que non podemos estar explicando as fraccións aos nenos grandiños e ao mesmo tempo atender os nenos pequeniños que están xugando ou cambiálos ese fixo pis. Podemos entender que agrupen niveis no rural, pero necesitamos unha dotación suficiente e necesaria, atendendo as necesidades específicas de cada centro. Facer un estudo do que necesita cada centro e cada concello. Que a educación en tempos de crise non pode ser recortada. Por faltas de feitos e de propostas, por falta de sensibilidade e de vocación educativa, por falta de boas intencións, por falta de responsabilidades para coa nosa natureza singular e co territorio das escolas rurais, velaí que para os desa casa non temos aplauso ningún. Todos os nenos e nenas teñen dereito á calidade de educación e atendendo a esta, os agrupamentos realizaránse sempre atendendo as características e necesidades do alumnado e non tan só ao seu número. Non hai futuro sen rural. Non hai futuro sen rural.
nosotros, los que le van a contra, a los que manda. Rúa arriba, rúa baixo, ándale, que le vaya bonito. Rúa arriba, rúa baixo, que le vaya bonito, órale. Labrado da miña mão, vixen coa miña navaña, un garadiño de pau, un garadiño de pau, un garadiño de pau. Un garadiño de pau, un garadiño de pau, un garadiño de pau.